desesperada, denuncian un vertedoiro ilegal que aseguran é perigosísimo. E máis, Pilar, unha das veciñas, aventurouse a meterse dentro dese vertedoiro para gravarnos como está todo e así demostrarnos que é o que exactamente denuncian. Mirade. É unha vergoña. A ver, aquí hai lixo, hai escombros a dar polo cu. Aquí entra un raparigo un día que lle dé a gana, cai por aquí e me cajo na leche. Hai unha balsa de agua. Pode cair un rapaz e morrer afogado. Bueno, xa escoitastes a Pilar, Esa é a situación. Estamos falando de que todo ese lixo e todos eses escombros están onde había antes unha antiga fábrica de cemento, pero leva sen funcionar dende o 2015 e está en ruínas. O que pasa é que un bo día, pois comezou a xente a levar ali pois todo o que lle sobraba, a tirar o lixo, tamén a tirar pois electrodomésticos vellos, lavadoras, neveiras, o que lle sobra na casa, non? E ata as sobras botan aí o que lle sobra. Di a veciñanza que eso está completamente descontrolado. E falan de perigo auténtico. Por qué? Porque a zona non está acordoada, a zona non está valada, está todo aberto, é dicir, pode achegarse e entrar calquera. E ollo, porque a tan só 100 metros deste sitio hai unha escola. Tamén o persoal docente denuncia a situación, porque din, un día un cativo vai a chegarse ali, falamos de que hai, como dicía Pilar, 2 balsas de auga, tamén de lama, e podemos estar falando dunha auténtica desgraza. Eles o que queren é que limpen todo eso, que o reacondicionen e que tamén pois valen a zona. O que pasa é que falaron co Concello e o Concello dilles que eles non poden facer nada porque é unha propiedade privada. Pero estes veciños queren solucións e piden axuda no Ti Denuncias de hoxe. Quero que miredes isto. É unha vergoña. A ver, aquí hai lixo, hai escombros, hai unha balsa de agua. Pode cair un rapaz e morrer afogado. E aquí o Concello é que non fai nada. De que no ano 2016 pechou a actividade, pois pouco a pouco foise degradando a zona, foise convertindo pouco a pouco nun vertedoiro, ao lado de un parque infantil, co cal riscos e perigos, sobre todo para os máis pequenos. Foron 2 incendios de 2 furgonetas. Chamouse a Policía Local dos Bombeiros. Hai unha faísca dun incendio daqui para esa nave, e esa nave está chea de papel higiénico por dentro. Pasa iso con esta papelera y sálvese quien pueda. Yo no entiendo cómo es posible que primero se haya concedido una licencia al lado de un colegio y cómo por encima, una vez finalizada esa licencia, no se ha regenerado la zona, no se han tomado actuaciones para hacer algún tipo de renovación del terreno o cualquier tipo de otra actuación. O sea, nosotros estamos deseando que se haga algo. Entran os nenos aí na fábrica. Poder pueden, o sea, ya ves tú lo difícil que es el acceso. Unha das alegacións que se presentaron de momento se mantén como zona industrial que non ten cabida chea de perigos e riscos cerca dun centro escolar. A excusa é que, bueno, que esta é unha zona privada e que require unha propiedade que faga os traballos de mantemento. Normalmente o Concello saca un bando todos os anos sobre temas de fincas que están abandonadas ou fincas en mal estado, ou senón o Concello os multa e os obliga a limpiala. Saca o bando, pero non fai nada máis. De hecho, a prova está en como está isto, por exemplo. Parece ser que non sabe quen son os propietarios, pero eu creo que hai un registro da propiedade donde figuran todos os propietarios de todas as fincas, creo. Entonces me dá a entender que pouco interés en velo, vamos, en buscalo. Consideramos que no seu momento esta zona deteriorouse porque hubo unha licencia de actividade dada polo Concello, polo tanto o Concello clarísimamente é responsable do que pase aquí. Agora sí que eles deben de exixir ao propietario que o faga, e se non o fai, eles deben de acometer as obras de protección, de delimitación e de regeneración que son necesarias. A estas alturas do ano, as comisións de festa xa andades a tope de traballo e hai quen quera aproveitar.